Boas tardes, un día máis en Falando Con Nesta ocasión, eh, acompáñanos Lara Méndez, eh, vicepresidenta segunda da de Deputación de Lugo E que antes de... Boas tardes Boas tardes E antes de, de pasar a, su... a conversar con ela, a Alexandra vai a fazer unha pequena semblanza da súa vida Lara Méndez López naceu o 17 de setembro de 1972 en Suiza. Enxeñeira técnico agrícola ocupa numerosos postos de responsabilidade. Ocupa o cargo de vicepresidenta segunda da Deputación Provincial Unguesa dende o ano 2007. Na súa, a súa andaina no PSOE comenzou no ano 2000 como secretario das Subventudes Socialistas de Cervo. Dende 2003 exerce como concelleira do Partido Socialista neste Concello Mariñano. Secretaria da Organización Comarcal da Mariña e membro da Executiva Nacional Galega do Partido Socialista dos socialista forma parte, ademais, da directiva da Asociación de Mulleres Rurais, con sede en Santiago de Compostela, entidade da que é vicepresidenta. Antes de dedicarse en exclusiva a vida política, Lara Méndez exerceu profesionalmente como técnica ambiental. Actualmente ocupa o segundo posto na lista dos socialistas lucenses para concorrer ás eleccións municipais do 24 de maio. Ben, pois, pues despois desta pequena semblanza, íbamos a, a entrar en materia e... Eh quere vostede ou non quere ser eh, presidenta da de deputación logo de todo este balbordo que hai de que se sea a candidata pregunto yo por unha cuestión porque hai uns días estuvo a xefa da oposición, Helena Candia, e ela decía, preguntando yo mismo, decía que ela non, non estaba en ninguna carreira, ou que non había ninguna carreira, posto que estaba postulada tamén a secretaria a, digo, a delegada da Xunta en Lugo, Raquel Arias. Hai algunha carreira no PSDG para ser presidenta da Diputación? Non, en absoluto. Eh, eu quero ocupar todo o cargo de responsabilidade que nos permita ejercer unha vocación de carácter público que, en definitiva, creo que o que nos debería mover a todos os cargos públicos. Carreira, ningún. Afortunadamente, no Partido Socialista temos moitísima xente capaz e moitísima xente válida para poder ocupar ese cargo. De feito, bueno, pues pois hai un grupo de hombres e mulleres que levamos formando parte non só estes 4 anos, sino oito anos eh, no equipo de José Ramón Gómez Besteiro, que coñecemos ben a Administración, e que podemos seguir traballando na mesma línea que seguimos traballando que a línea de apertura, de abrir unha institución, de dar a coñecer, de dar unha institución, bueno, de practicar unha institución cercana a cidadanía, que, en definitiva, é o que nos deberá de, xa digo, de mover a todos, en definitiva, que buscamos e con intentamos conseguir, non? Bien, pero, eh, espera, espera, pero de todas formas, vostede, eh, inicialmente, hai esa posibilidade, non? Eh, eh vai a ir concelleira, iso, efectivamente, de su, no segundo plan, do segundo posto, é unha cuestión absolutamente eh, clara e concisa. Eh, non hai ninguén máis postulado en este momento no Partido Socialista Galego en Lugo, polo tanto, si hai esa posibilidade non hai ninguén postulado, nin eu mesma, non hai postulamento en ese sentido, dado que nos entendemos que é unha cuestión e un tema que tocará despois do 24M. Nos, evidentemente, estamos traballando para intentar acadar o mellor resultado posible nos municipios nos que concorremos para intentar acadar a confianza da ciudadanía para que nos dé a oportunidade de gobernar as administracións para darlle servicios cidadáns. Evidentemente, todos somos conscientes de que a eh, administración provincial é unha administración que ten unha forma de elección indirecta e para ser eh, pues, tanto diputado como presidente ou presidenta da diputación, pues, un necesita ser concelleiro, evidentemente, pues, eh, eh, e concurrindo nunha candidatura, pues, eh, teño opcións como tiña antes e eh, como ten pues, calquera das persoas que concurren en unha das 67 candidaturas que temos na, na provincia de Lugo. Por certo, que cubren todos os concellos. Eh, na Coruña eh, queda, me parece, que dous, e Pontevedra dous, non? Eh, que... Sí, queda algún concello sin cubrir, eh, Chegamos ao 95%, máis do 95% dos concellos de Galicia. En Lugo cubrimos os 67 os 67 concellos da, da provincia. Eso, bueno, pues a nivel provincial é unha satisfacción poder concurrir en todos os concellos porque é a forma que nos dá eh, de chegar aos cidadáns coas nosas propostas. Ali donde non podemos concurrir, evidentemente, non podemos chegar coas nosas propostas do á, no ámbito municipal, pero eh, si chegamos a máis do 95% en Lugo, pois pues, o 100% dos concellos. De todos os xeitos, eh, Gómez Besteiro si sí que dixo que vostedes sería unha magnífica candidata, eh, ou seja, que se o xefe Odin ten moito camino feito xa, non? Gómez Besteiro ten confianza en min, non en vano, pois eh, me deu a oportunidade non só de formar parte do goberno da Diputación Provincial, sino de ejercer o cargo da responsabilidade da vicepresidencia segunda da Diputación Provincial. O fixo na primeira legislatura e volveu a confiar en min nunha segunda legislatura, co cual pois, eh, o, eh me parece moi satisfactorio pois, que o presidente fale de min en ese termo pero evidentemente pues, eh, confía en min, dado que xa non só en unha ocasión, sino en dúas, pues, reiterou esa confianza, co cual sigue confiando en min como persona pues, eh, válida, comprometida eh, e de, de un carácter vocacional que nos debe caracterizar a todos. Ben, eh, dito isto, eh, que lle gustaría ahora mesmo? O sea, non é o mismo ser concelleiro en Cervo, concelleira en Cervo, que concelleira en Lugo eh, sería eh, se si acadan a e suficiente teniente de alca eh, teniente de alcalde eh lle gustaría seguir no concello ou digo, se gustaría na deputación ou gostaria de probar nun concello grande das setas grandes cidades de Galicia atrae lle a posibilidad de, de traballar no concello é un reto novo como reto novo ilusionante eu estuve en 12 anos eh estuve en e de momentos todos estou 24 como concelleira eh, do concello de de Cervo do meu concello de bueno, nativo non, porque como ben se dixo ao principio, pois pues, nacín en Suiza, me tocou tamén esa fase da emigración por eh, temas da, da época, pero si sí do concello onde residín sempre, eh, bueno, con unha vida bastante nómada, pero bueno, onde pasei moitos anos da miña vida e onde ejercín pois, pues, ese cargo de responsabilidade, pois, pues, como mellor pude como mellor soupen e intentando pues, aportar a pesar de estar en aquel entonces pues, na, na posición. entonces esta etapa é unha nova etapa en todos os sentidos, ¿no? independentemente pues, os retos que veñan de futuro eh, é un reto novo e como reto pues, con o afronto con unha ilusión tremenda con unhas ganas de, de aportar tremendas con unhas ganas de traballar pues, en outro oído tremendas e que xa digo independentemente eh, do cargo que me toca ocupar pues, si son tenente de alcalde pues, e eh, o si teño unha dedicación en outra área que non sabe, claro, primeiro é eh, o que digo, hai que gañar eh o concello e despois pues, habrá que facer o goberno e eh, distribuir pois pues, as áreas de de goberno. En todo caso, digo, é unha etapa nova, vai ser unha etapa nova co cual pois pues, afronto con moitísimas ganas, moita ilusión e con moito entusiasmo. Por que pensa que o Partido Popular está a criticar o plan de fomento de emprego posto en marcha polo departamento que vostede dirixe e mesmo denuncio diante dos tribunais? Que pensa desto? De Hombre, eh, a, a pensamento é negativo. que, mm, que penso? Por que o fai? Pois pues non o sei, sinceramente, non o sei, porque non ten explicación. É dicir, que un partido que eh, se negue a que desde unha administración se aporte, aínda que sexa un grau de area, porque estamos a falar que na provincia de Lugo hai máis de 25.000 parados, eh? é certo que a Diputación Provincial non ten competencias en materia de emprego que que nas ten a Xunta de Galicia, que ademais era e quen debía de estar facendo plans de emprego ou promovendo políticas activas de emprego para paliar esta situación e estas cifras, que non nos está a facer como de vera, que sigue con uns instrumentos que xa estaban establecidos pero en épocas de bonanza, co cual eh, teñan que implementar moitísimas máis medidas en este eido, adicarlle moitos máis eh, orzamentos do que lle adica para este fin, non se explica como o Partido Popular donde ten as responsabilidades de goberno, donde ten as competencias, non o fai e por riba critica aquelas administracións que non goberna, que intentan aportar o seu grau de área como é a Diputación Provincial, non en vano, pois nos últimos 4 anos puxemos 4 plans de emprego a funcionar. Por eso eh, non entendemos esta postura ni, ni, ni sabría contestarlle porque eh, o único, si simplemente por sacar un rédito político por buscar un titular, a resposta sería tremenda para a sociedade. Hase conta de que un partido que ten aspiracións de goberno, que gobernen outras administracións, o único que interesa é buscar un rédito político, porque senón non, non se explica. De feito, os tribunales foron contundentes a hora de dar a, a resposta. Dixeronlle que é certo que a Diputación non ten competencias en materia, pero tamén lle dixeron que se si non fai a Administración que ten as competencias, outras terán que facer. E que en este momento tan difícil, toda aportación é boa. Veña de onde veña. En definitiva, este é o que viña a decir a sentencia dos tribunales resta, quitándolle toda a a credibilidade no seu, na súa denuncia ao Partido Popular. De feito, esperemos que este eh, tercer e cuarto plan de emprego que expuxamos en marcha recientemente que non nos eh, recura, que non nos leva aos tribunales como fixo co primeiro ou co segundo porque a resposta foi contundente. Si non fan, por lo menos, deixen facer. Eh, bueno, este plan, este plan de emprego chamase ben empregado e, eh, como decíamos, houve unha primeira quenda, está vendo unha segunda, donde se están apuntando ahora mesmo, creo, empresas. Como funcionou primeiro? Como, como está levándose este segundo? Xa hai, muita, hai muitísimas empresas eh, apuntadas, constan-nos tamén eh, moita xente, moita moita xente nova uh, buscando emprego. Como explica un pouco como está solucionando isto? Ben, pois pues, eh, puxemos en marcha o primeiro ben empregado eh, debido ao éxito contundente rotundo que tuvo eh, este primeiro ben empregado, pois pues, automáticamente xa había, estaban aprobados os orzamentos de 2015, co cual vimos a necesidade de, de poñer en marcha xa este segundo. E eh, por que vimos esa necesidade? Polas cifras que falaron un sola e foron contundentes. Nos tiñamos no primeiro ben empregado un orzamento de preto 5 millóns de euros, porque había unha parte que era para a gestión do propio plan, pero se destinaba en torno aos 5 millóns de euros. Mm, Houbo solicitudes para este ben empregado por eh, máis de 9 millóns de euros, é dicir, casi doblaron as solicitudes ao orzamento establecido de forma inicial. Houbo cerca de 400 solicitudes de entidades beneficiarias, de entidades que solicitaban para ser beneficiarias. Foron beneficiarias 221 co cual casi o 50% quedaron fora. Desas entidades beneficiarias saliron 248 perfiles. Solicitaron 3.295 persoas para optar a esos 248, co cual máis de 3.000 persoas quedarán fora, que estamos en ese proceso de entrevistas. Co cual, con estas cifras que falan por si sí solas, dixemos automáticamente que poñer en marcha o segundo ben empregado. O presidente o tiña clarísimo, o presidente sabe que hai que paliar el loitar contra esta lagra que é o desemprego, que ademais é a que desencadena despois moitas outras circunstancias e canto antes se si hai orzamento, de crédito dispoñible, o había porque xa o habíamos posto no no orzamento. E tiñamos a disponibilidad xa de poder gastalo, dixo automáticamente que poñer en marcha o segundo. O segundo finalizou o plazo o mércores da semana pasada para as entidades que queiran ser beneficiarias, pero se si falábamos que no primeiro estábamos en torno ás 400, a día de hoxe xa superan as 1.600. E digo a día de hoxe porque todavía estamos recibindo aquelas que veñen por ventanilla única, por outros registros, por correo ordinario, eh, co cual me imagino que mañá, incluso jueves, poderemos todavía recibir máis entidades que optan a ser beneficiarias. Eh, é certo que se incrementaron, se si para o primeiro ben empregado había 5 millóns de euros, se incrementou o orzamento para este segundo, vai haber 6 millóns de euros para esta finalidade, pero é certo que normalmente nos vamos a volver a quedar cortos, dado que a demanda vai a superar con creces a oferta, co cual o que indica tamén é que estamos traballando un novo camiño, de que estamos ponendo merdidas en riba da mesa que son moi boas, necesarias e que ademais son demandadas, porque hai moitísima máis demanda, como digo, que oferta, co cual habrá que ir pensando que hai que seguir caballando en este eido e, e invito o Partido Popular a que faiga o mismo ala donde goberna, donde ten responsabilidades. A Xunta e ten un 100 veces máis orzamento que ten a Diputación e con que ponxera solo pues, a mitad do que pon a Diputación para estes fines en porcentaje, evidentemente, pero solo con que ponxera a mitad pois outro, outro cantar sería e outras cifras ao mellor podíamos dar e poñer en riba da mesa para eh, loitar contra esta laga que digo son máis de 25.000 lucenses os que están en situación de desemprego. Eh, contenos un poquinho en que consiste, eh, que vai a supoñer o asociar Lugo eh, para as asociacións luguesas pois pues nos esperemos que sexa un portal, unha plataforma, un logal donde puedan intercambiar experiencias. Eh, a, o intercambio de coñecemento o intercambio de experiencias é moi bo, é moi positivo e pode dar lugar a iniciativas novas. Hai un dito que é realmente certo, que está casi todo inventado, que o único que temos que a veces é adaptarlo a nosa realidade, á nosas circunstancias, co cual isto vai a servir un pouco para que en aqueles sitios que haxe unha boa práctica, unha boa experiencia, que o poidan aplicar en outras. Incluso Aínda que a temática da asociación sexa distinta, porque en este portal teñen cabidas todas as asociacións, desde asociacións de comerciantes, culturales, deportivas, eh, delecer, veciñales, calquer tipo que sexa da asociación poden mm, levar a cabo pois pues, unha iniciativa que resultou moi ben, como so, moito éxito, moi fructífera, e pode ser aplicable en outro lugar, en outra localidade, en outra temática completamente distinta. Entonces o que queremos é que isto sirva como portal común de todas as asociacións como un lugar común nas redes, pero un lugar común de intercambio de, de experiencias, de prácticas, de iniciativas que se poidan levar e dinamizar moitísimo máis os eh, pequenos concellos. Nos creemos moitísimo no movimento asociativo porque é un movimento que dinamiza moitísimo pois, un concello, unha parroquia, unha comarca, unha provincia. É certo que moitas veces, gracias aos movimentos mecinales, se consiguen moitísimas cousas, co cual é moi importante e teñen unha forza tremenda. Non, non en vano, pois xa digo, cambian, son capaces de cambiar pois, moitos, eh, moitos rumbos, co cual non é que queremos moitísimo no movimento asociativo, que queremos potencial, o que queremos colaborar, pois creamos este portal da social Lugo para buscar ese lugar común, ese lugar donde poidan poñer en práctica pues, esas experiencias e que despois vai a ser un portal tan vivo como o propio Movimiento asociativo queira, co cual creo que tamén teñen a ferramenta na súa mão para dinamizar pues, dunha forma conxunta a provincia e buscar pois, pues, eses eh, avances de progreso en todos os eidos e aparte que dá unha oportunidade independentemente do lugar onde se viva de poder comunicarnos, de poder levar calquer tipo de iniciativa porque xa estás aprendendo de outras que se puxeron en marcha en outros lugares, o cual creo que pode ser unha iniciativa moi boa e moi dinamizadora. Vamos seguir avanzando e hai unha a, se esa controversia máis grande desta de, de desta legislatura que é a famosa hemodinámica e que en maio a, un pouco días antes das eleccións pois vai haber unha protesta eh, onde parece ser que, que se están preparando pancartas, se están preparando toda unha serie de, de, de accións da cidade eh, para, para reivindicar eh, a hemodinámica. Eh, vostedes plantexan eh, a xunta que eh, queren colaborar. En que consiste eh, esa colaboración? Porque quizáis hai moitísima xente que dice bueno, a Diputación quere colaborar na hemodinámica, pero dice, non poden porque non é competencia de lesa. Cal, cal é a súa proposta? Que proposta que se levou ao Parlamento eh, eh, é eh, a que, ao que fan vostedes? Mire, nosotros en primer lugar o que facíamos era propoñerlle a Xunta de Galicia, propoñerlle e pedirlle que cumplira co que había prometido, que era que iba a implantar o servicio de hemodinámica 24 horas, energía nuclear e radioterapia. Ante a negativa eh, ante a um, incomprensible falta de vontade, cando uh, o propio presidente da Xunta había prometido, inicialmente o que fixemos foi pedir a implantación destos servicios para que Oula fora un hospital que dotado cos mismos servicios que o resto eh, dos hospitales e cos cidadáns e veciños eh, de Lugo tuveramos as mismas condicións que teñen pues, en Coruña, en Vigo ou en Pontevedra, que non queríamos ser cidadáns de segunda, no? e que nos diferenciara polo feito de vivir en outro lugar, porque aparte facer eh, unha discriminación polo territorio onde vives nos parece tremendo. Anta negativa, se empezou a cuestionar que si era unha cuestión económica ou se empezou a decir que podía ser por unha cuestión económica. Facendo números, escoitando a que ne saben realmente do, do, do tema, pues pois a realidade deu que non se trataba en principio de unha cuestión de números, porque casi, eh, casi non. É moito máis costoso o servicio de transporte que non o coste de implantar a hemodinámica 24 horas, dito por expertos, non? como pode ser o jefe de unidade de cardioloxía do, do ULA. Pero, a pesar de iso, dixemos, bueno, pois pues, se é unha cuestión económica, a Diputación Provincial está disposta a poñer en marcha este servicio e a costear o servicio da posta en marcha, para que poida a xunta constatar, efectivamente, que xa barata non é que coste máis, nin que a poñer carto, sino que xa barata o implantar o servicio de 24 horas. E a resposta polo menos por parte do Grupo Provincial Popular, foi o rechazo a esta iniciativa. Mañá se le levará ao Parlamento, se le debatirá no, no Parlamento. Esperemos que o Partido Popular no Parlamento eh, acepte esta iniciativa porque demostrará que ten vontade de que poñer en marcha este servicio. Porque se si volve a rechitar esta iniciativa, entonces é que mmm, cale a resposta para o non. Marginar os veciños de Lugo, convertilos en cidadanes de segunda, porque si non é unha cuestión económica, porque hai aportación ou se pode buscar a aportación, non se trata de menguar o servicio, cal é a resposta para a negativa? Esperemos que a resposta sexa positiva. Eu teño unha, unha, unha información que que, que a consellera non pode mandar, non manda, non, non manda en toda a consellería de, de Sanidade que hai un xefe de servizo que o que impide eh, drásticamente por cuestións persoais de que eso veña e que eso se solventará no momento en que aceda outro outro xefe de servicio que ten eh, relación con xente daqui de Lugo, con médicos de Lugo e que poda suceder eso, non? Si é así, tamén una, eh, bueno, sería bastante lamentable, no? Que un xefe de servicio poda impedir a unha conselleira facer algo, no? Hombre, eu non sei se si é así realmente. Ahora, afirmo categóricamente que si é así, a señora conselleira que se vaya pa súa casa. Porque se si unha conselleira non é capaz de poder eh, marcar unhas directrices ¿no? e de poder tomar decisións, non ten capacidad de tomar ninguna decisión en ese ido, é preferible que se vaya pa casa. Así. Eh, imos cambiar un poquinho de ido. Eh, co programa en Lugo, eh, a deputación está levando as novas tecnologías a xente maior. Cal está sendo o resultado? Pois pues resultados o resultado está sendo extraordinario. Extraordinario por moitos motivos. Primeiramente, o Lugo chega a máis do 28% da población. E por que máis do 28%? Porque máis eh, do 28% teñen máis de 65 anos. Estamos falando de que unha población moi embellecida, moi dispersa, esta realidade que temos na nosa provincia, e nos non quixemos deixar de lado pois, pues, o 28% da población. É máis, queremos que ese 28% siga sendo productiva. Pero non pode ser productivo ao 100% se si vive alonxada e apartada das novas tecnologías. As novas tecnologías é unha realidade, é unha necesidade. Eu mm, vou contar unha anécdota que me ocorreu fai unhos anos, pero creo que refleja moi ben a, a situación. Eu, cando acabei a carreira, tampouco tiña conocementos de informática en internet, porque non nos, a miña generación non nos coincideu. Y e digo, bueno, pues aproveito ahora este impasse, me meto en unas clases, aprendo. ¿eh? Hasta me sorprendió un que había que pedirle permiso al ordenador para papagalo, pensé que, pues, que se eh, desenchufaba y e dice, no, te que pedir permiso para no Un plan anecdótico también. Quiero decir con esto, que no teníamos conocimiento de, de informática. E Aún me he hablado, en esa misma clase había una señora en aquel momento, pues en torno a 60 años. Ella pregunta, un rapaz. E logo ti pa que ves? Pa que o necesitas? E dice, mira, é que eu non quero ser analfabeta do século XXI. E, ten, e tiña toda a razón. É dicir, e afortunadamente, hoxe todo o mundo ten unha formación, non existe ese tipo de alfabetismo, pero sí pode existir o das novas tecnologías e o digital. Co cual, non podemos marginar a máis do 28% da población, pero ademais para todo, para o uso cotidiano, para ler a prensa, para mirar unhas fotografías, porque que as fotografías hoxe en papel xa casi nin se ven, para pois, poder comunicarnos con un familiar que temos no estranxeiro, para mil historias, para buscar unha receta de cociña. Hoxe as novas tecnologías son importantísimos, para o 28% da población que teñen máis de 65 anos tamén, e ademais en este caso o Inlugo xa se adiantaba un pouco porque moitas das accións iban orientadas aos maiores de 55 anos. E o que eh, nos está eh, chamando a atención poderosamente é o feito de que unha vez que perden ese medo ao descoñecido a meter a pata, a poder pues, entorpecer a algo, fastidiar a algo, a xente colle mm, moito máis dominio porque ten moitísima máis tranquilidade. E o feito mellor tamén de, das pantallas táctiles e dos ordenadores táctiles é moito máis fácil e máis asequilio e máis intuitivo e o entende moito mellor e se familiariza moito mellor. E a verdade é que está sendo todo un éxito en todas aquelas iniciativas que levamos a cabo, pois pues tanto de temas cognitivos e funcionales, como o tic-tac e aquelas eh, vivencias, experiencias que recollían dos maiores, como todas aquelas outras iniciativas que fomos ponendo en marcha, como o concurso fotográfico tamén coas novas tecnologías, todas tuveron moi boa acollida, pero incluso van máis aló porque eles mismos se ofreceron para eh, poder enseñar a outras persoas, co cual se creou tamén esa, esa aula de coñecemento informático que o que fai tamén e transferencia, que eles mesmos, esas mesmas persoas que fai dos días estaban aprendendo a través destas iniciativas, agora están axudando pois pues, a outras persoas a familiarizarse e aprender, co cual eh, o éxito foi tremendo, eh, estas iniciativas estaban financiadas con fondos europeos, con 80% de fondos europeos Unha vez acabados esos fondos, o que nos pediron, pero ademais de forma masiva, foi que, por favor, continuáramos con estas iniciativas porque estaba moi ben e a Diputación xa se comprometeu a seguir durante os próximos tres anos con financiación propia para seguir chegando ao 28% da población lucense. Sí, porque, sobre todo en persoas maiores que desconhecen que é un mundo novo para eles, moitas veces hai esa sensación de o desconhecido non, non, non me interesa, non, tal. O sea, houve unha acollida por parte de, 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 da xente maior eh, boa e, sobre todo, a mí me interesa moito porque sempre estamos falando de que eh, Lugo, que é unha cidade non interior, e, pois moita xente ainda que non hai mar en Lugo, pero, bueno, que a maior da xente está no interior, e sobre todo a, a xente mellecida, se si queremos fixar poboación dentro do, do, do rural necesitamos esas novas tecnologías para que tengan as mesmas posibilidades de chegar a información etc. Eso eh, que para nós é unha cuestión eh, nada novedosa eh, non se retrotrae e diga, non, a mí isto non me interesa non, non viron así rechazo eh, non, xa lo está dicindo que non é eh, a nivel eh, do que conocen, pero canto máis se avance, por exemplo, en, en, en concellos máis rurais, creen que podrá funcionar igual? Sí, sí, totalmente. De feito, ese inicio, este programa se iniciou en Lugo, no, no en Lugo, no centro que temos a, eh, donde a Fundación TIC, eh, donde a Escuela de Imagen e Sonido, pero a verdade é que estamos indo xa por toda a provincia e a xente o acolleu, pero... Mm, sorprendentemente moi ben. Incluso, xa digo, nos mesmos quedamos sorprendidos pola receptividade da, da xente, polas ganas de aprender. Eh, a cuestión tamén o que falábamos antes dos eh, portátiles, tablets, ordenadores, táctiles, pois, pues, lles felicito moitísimo máis a labora. Mellor, quizás, co, co rato, pois, pues, a xente estaba, pois, pues, bueno, non tiña mellores agilidades, a mellor esa agilidad, esa destreza, pero co tema táctil, que, además, é todo máis intuitivo, a xente A verdade é que gratamente sorprendido nos quedamos todos coa boa receptividade que tuveron destas iniciativas. E moitas veces, despois, eche como todo, é cuestión de persoas. Hai xente máis eh, hábil, xente menos hábil, pero non é cuestión de territorio. Podemos encontrarnos de todo, en todos os lugares, e incluso pois, pues, eh, xente con unha mentalidade tremenda, pois, pues, con edades avanzadas. Hai xente de 90 anos que ou vin manejando unha tablet e un ordenador tremendamente eh, contándoche pois, pues, que ten a neta en Alemania ou un outro país e eh, que fala con ela todas as semanas, que a ve ali na pantalla eh, e eh, que está encantada, encantada e eh, que quere seguir aprendendo e eh, que sigamos levando cursos que quere seguir facendo máis, co cual eh, é moi sorprendente, moi gratificante por eso o feito de continuar con fondos propios con estas iniciativas porque estamos vendo que está facendo unha gran labor e o que decíamos antes, o acabas de, de mencionar ahora, se si antes falábamos desa gran lacra que temos que é o desemprego, hai outra gran lacra que estamos sufrindo, outro gran enemigo que temos na provincia de Lugo que é a despobación. E o feito do uso das novas tecnologías eh, permite eh, pues, que desde calquer punto se poida facer calquer cosa co cual tamén eso vai axudar a fixar pobación no rural nos pequenos concellos que, que outro dos enemigos que temos e que temos que combatir e con estas iniciativas tamén axudamos a paliar esa situación Bien, vamos a viaxar hasta a súa terra a, non natal, pero, pero si sí de verse, eh, a Mariña, e unha cousa que xa lle teño preguntado, a, sobre todo a, a todas as eh, persoas que veñen eh, da Mariña, o sea, como é posible, agora está rematada a autovía a A8 que, que, que leva cara a Asturias e cara a Europa, pero eh, que a día de hoxe, con un foco tan importante industrial como ten a Mariña, San Cibrao, o porto de Burela, Foz, eh, que a día de hoxe non haxa unha, unha infraestructura que comunique toda a Mariña e que, bueno, que chegue hasta Foz malamente e todo o demais. Eh, como, bueno, como persoa eh, vinculada a Mariña, eh, non cree que se está desaproveitando moitísimas sinerxías de non ter feito esta infraestructura, por unha banda. E logo, por outra, a donde cree que debería sair? Sair a outra vez a Vil Vilalba Ferrol ou debería comunicar toda o Golfo Ártabro? Primeramente, estou totalmente de acordo que eh, estas infraestructuras son imprescindibles, xa non necesarias, que vamos con moitísimo retraso o complejo de Alcoa eh, de finales dos anos 70, cual imagínese se si levamos retraso en aquel momento era cando había que dotar de infraestructuras para comunicar eh, pues pois un eh, gigante que se estaba implantando en aquel momento na Mariña Lucense, evidentemente, pues, pois levamos moitísimos anos de, de en ese sentido. De feito, eh, había unha iniciativa de, de A8 ou da Tascantábrica, pero por decisións políticas, meramente políticas, e por decisións dun de partido que foi o Partido Popular, decidiron que o Cantábrico deixaba de existir en Barreiros e tiraba hacia Villalba bueno, pues foron decisións políticas de, do momento equivocadas, erróneas, porque había que eh, diversificar hacia o Atlántico e despois comunicar tamén, porque unha cousa non era non restaba outra, sino en todo o contrario, tiñase que haber feito simultáneamente. A Transcantábrica tiña que haber seguido a súa, a súa ruta, a súa dirección, e despois vertebrar hacia o interior da, da provincia. Ahora mismo, eh, estamos creando unha mariña de dúas velocidades, Temos a parte oriental que si sí está comunicada tanto co occidente asturiano como co interior da provincia, pero está a mariña, perdón, a oriental e a mariña occidental está quedando incomunicada, tanto coa parte atlántica da, da comunidade como co resto da provincia, como coa parte oriental da Mariña. Eh, temos aí dous tramos que é unha sola vía, pero son dos tramos por competencias, tanto corredor de San Cibrao eh, Ferrol, de competencia autonómica, como de San Cibrao Barreiros, de competencia estatal, que está pois, pues en stand-by o desaparecido, co cual, evidentemente, se vai creando pois, pues, unhos, moment, unhos movimentos ou unhas sinergias en unhas direccións que despois vai ser eh, difícil recuperar ou crear o que leven o mismo desarrollo de crecemento en outra parte do territorio, co cual eh, é imprescindible cerrar ese tramo, comunicalo para que vertebre coa provincia, con outras provincias, como pode ser a zona oriental que está comunicada e vertebrada tanto co interior da provincia como con outras comunidades, e xa digo, é imprescindible seguir peleando por esa infraestructura para non crear unha mariña de dúas velocidades, tal e como nos está ocurrindo en Galicia, que temos eh, unha Galicia de dúas velocidades. Por eso eh, é imprescindible, e por eso estou totalmente de acordo de que unha vai con moitísimo retraso, porque xa son 40 anos de retraso, tiña que haberse feito, e tiña que haber habido vistas e miras de futuro en aquel momento, no momento de implantación de, de Alcoa, en aquel momento inespal, e, e agora non podemos deixar pois, unha parte da Mariña, que é a Mariña Occidental, pois, incomunicada, porque é como queda ahora mismo. Sí, además foi eso, co, con Inespal e co Porto de Celeiro, que tamén é un porto importante, non á altura de, de, Burela. de Burela, pero bueno, un porto importante co qual se podría aí sacar moita máis eh, peixe ou incluso, bueno, abrir máis para que Alcoa pues, teña máis funcionamento, ¿no? Eh, necesita a provincia un plan turístico que explote e faga rendibles todos os potenciais que ten, porque parece que até de agora eh, ninguén foi capaz de explotalos creo que temos unha deuda pendiente en turismo. Debemos de... Traballamos desde moitos puntos, desde moitas institucións, desde moitos organismos, pero a veces falta tirar todos na mesma dirección. A provincia de Lugo ten un gran potencial, é unha provincia moi rica, eh, oreográficamente, culturalmente, históricamente, paisajísticamente, eh, gastronómicamente. decir temos o máis difícil que son os recursos. Temos a materia prima, que o que é complicado, porque onde non sea, donde non hai é moi difícil buscar, pero nos temos esos grandes recursos. E creo que eh, non somos capaces de canalizar pues, todo ese flujo de xente que pode vir a a provincia, incluso non somos capaces de canalizar aquel que ven. Eu creo que un exemplo moi gráfico é eh, o que está ocurrindo nos últimos anos coa Playa das Catedrales está habendo colas terroríficas. Visitas, non é época en estival, porque eso xa é tremendo, pero visitas en torno pois, ás 5.000 persoas diarias en unha ponte ou unha época así de máis días, pero sin ser tan señalada. E non somos capaces de canalizar ese fluxo de xente que ven, que visita praias catedrales e se vai buscando outro destino, ou ben xa Santiago, ou ben xa outras provincias, ou ben xa pois, outras comunidades autónomas eu creo que debemos de ser capaz de canalizar e debemos de traballar conxuntamente incluso iniciativa público-privada para conseguir e acadar eh, que Lugo sexa destino turístico e ofertando pois, o que temos. Evidentemente, Eh, e falo mellor tamén aí na Mariña que a veces, e creo que cada vez menos pero antes eh, vendíamos un turismo equivocado non podemos vender un turismo de sole playas temos sole playas e temos sobre todo unhas playas fabulosas, espectaculares pero temos que ofertar outras cousas e que as temos ademais que, que temos a gran suerte de ter esa riqueza co cual eu creo que debemos de orientar os recursos e os esforzos a promocionar turísticamente a, a provincia dunha forma conxunta estamos ahora a traballar tamén para que a, a a Ribeira Sacra sexa patrimonio da humanidade con esa candidatura que se está fomentando desde a Diputación Provincial e creo que ademais ten eh, moitas ocios porque Curioso decir, porque paisajísticamente, históricamente, geográficamente cumple todos os requisitos para poder ser patrimonio da humanidade. E temos que loitar en, en esa vía. Eu creo que aí en ese, en ese tema temos unha cuestión pendiente que debemos de, de ir solventando para que Lugo sexa destino eh, turístico que se foi incrementando, pero creo que temos moito traballo todavía por facer e realizar. Sí, porque eh inicialmente no primeiro goberno eh do Partido Socialista co Bloque se iniciou con eh aquel lugo natural que parecía que iba a despegar, pero nos, nestos últimos anos a cousa se quedou aí solapada, cando efectivamente hai, hai, un gran, hai un gran potencial e hai unha cuestión que é moi importante e que sempre reclaman tanto os hosteleiros como os donos de hoteles, que as pernotacións, non? de que a xente chegue e estea eh, en Lugo eh, non un día de paso ou que veñen, como decía eh, vostedes, sino que o que necesitamos é que a xente estea aquí 4, 5, 6 días, porque en realidad é cando, cando deixan, deixan os cartos. Claro, se si ves, oida por volta é casi como un, un turismo de, de comida ou de cea e nada máis. Non? E o que necesitamos é iso e e para eso se necesita un, un gran plan estratégico que a di, ata día de hoxe e xa pasaron moitos anos que se puderon facer cousas non está feito. Se si vostede eh ao final vai para a deputación eh eh tería dentro do seu proxecto esa potenciación. Eu creo que independentemente na administración na que estamos temos que miralo desde un punto de vista conxunto, desde un punto de vista de provincia e temos que ser ambiciosos en ese en ese proxecto e temos que eh crear pos un ente eh no en que estemos representados administracións, sector público, pero tamén o sector privado, porque creo que debemos de traballar conxuntamente, que debe estar por riba das institucións e que debe estar por riba das persoas. Evidentemente o compromiso é de potenciar eh a provincia de Lugo é eh, de potencial turísticamente incluso, eu creo que non está reñido ser un turismo de paso co que se poida pernaturaltar, porque o turismo de paso pode ser un turismo de paso de 5, 4, 6 ou 8 días. Entonces, e eh, enfoque mellor ten que ser como destino de paso, pois oiga, vostede calea a súa finalidade de chegar a Santiago, perfecto. Pois antes de ir a Santiago, de ver a catedral e de ver os atractivos que te poda ofertar Santiago pasen nubo tres, catro, cinco días que ten moito que ofertar e moito que ver. E se pode desplazarse pola provincia para ver o conxunto eh, da súa provincia, pois moitísimo mellor. Falábamos fai un momentiño das potenciacións da Mariña, falábamos do conxunto da Ribera Sacra, pero temos tamén ese lugar emblemático que a montaña lucense coas súas payozas e eh, a súa etnografía moi peculiar e moi característica. Temos tamén pois a riqueza eh, das rutas eh, de auga, ou outro tipo de, de rutas que se poden dar na Terra chá. Temos un turismo gastronómico. En calquer punto, rincón da provincia a donde se vaya, hai algo específico eh, que probar e que degustar. E creo que poñer en valor todo eso, evidentemente... Mmm, vai a dar moitos frutos, porque é o que digo, temos o máis complicado que os recursos. Por eso, eh, ten que ser un objetivo de calquera administración, poñer en valor todos estes recursos, traballar conxuntamente e tirar todos na mesma dirección para buscar e de propiciar que Lugo sexa destino turístico. Ainda de que sexa, pois de paso, pero o paso poden ser 4, 6, 8 ou 10, 10, 10 días. 4, 6 días está Eh, absolutamente, claro, porque o que se queixan é eh, eh, os australeros é eh, que che, están un día e se van, non? O sea, ven a Muralla e salen outro día non sei que me comentaba que nestes eh, encontros que hai de, de catas literarias esa, que me parece que era Carmen Posada, non sabía que había Muralla en Lugo é ¿no? unha persoa, eh, eh, preparada, culta preparada e cual, eh, é eh, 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 un pouco llamativo eh, si, sí, mm. non? Eh, e coñecíase que os tribunais deronlle a razón a deputación nunha sentenza eh, que nunca había recurso por parte do Concello de Lalín eh, ao respecto da, da, marca Kilómetro Cero. Eh, parece que últimamente a deputación non a usa. Volverán a potenciar agora que, que xa non cabe recurso e xa queda claro que é unha marca da deputación de Lugo? Pois sí, porque non unha marca que a máis estamos reconhecida foi un programa que tuvo moitísimo éxito e un pouco se paralizou por todas estas cuestións porque ao final parecía que primaba máis pois, esas cuestións máis peyorativas que o programa en sí que naceu con esa finalidade de fomentar o flujo e o turismo interno da provincia que é curioso porque falamos de, de Carmen Posada a escritora recoñecida de prestixo que lle chamaba a atención pois que eh, a Muralla Lucense que non, non a reconhecía pero tamén é curioso que hai moita xente do norte que non conoce o sur da provincia e do sur que non conocía o norte da provincia. Isto foi o que eh, fomentou moitísimo o programa Kilómetro Cero. Ese flujo interno da provincia, esa, ese movimento esa dinamización económica, porque hai moita xente que fixo un primer viaxe gracias ao quilómetro cero e despois, pola súa conta, fixo pues, eh, algún viaxe máis de fin de semana, de unha ponte, aproveitando e dicir, bueno, pues, en vez de irme pues, a 100 quilómetros, bueno, perdón, a 100 km aí nos da provincia solo solo do norte ao centro e do centro ao sur, ¿no? Porque eh, bueno, temos unha provincia con moita extensión, que creo que isto é unha riqueza, pero tamén evidentemente pois pues, hai os seus quilómetros, pero me refiro, pois pues, a mellor en vez de facer pois pues, 500 km para ir a outro lugar ou dirección eh, sur hacia Ourense, pois pues, tiraban hacia o norte ou do norte a montaña, etcétera, etcétera. Se crea un dinamismo un flujo que puxa un valor eh, a provincia entre os lucenses, que creo que era un traballo que había que facer e unha deuda que tiñamos como, como provincia. Poñer en valor a provincia dentro da provincia e para os veciños e veciñas de, de calquer concello de Lugo. Sentirse orgulloso do noso e que moitas veces salimos da casa e poñemos en valor o que hai na casa do veciño sin apreciar realmente lo, o que temos na nosa. Entón, eh, se fixo unha labor moi importante, dinamizou económicamente a provincia dunha forma eh importantísima porque estaba dándolle vida pois pues, ao pequeno comercio, ao comercio local, a cafetería, a confitería, o lugar de souvenirs ou de recordos, eh a mm, o restaurante onde se comía, o autobús que transportaba, o gasolinero onde se botaba a gasolina, etc, dinamizaba a economía local dos pequenos povos e vilas da nosa provincia, eso pois pues, axudou moito tamén economicamente, co cual é unha marca recoñecida pa a Diputación provincial que como tal pois pues, seguirá utilizando. Ben, estamos xa esgotando o tempo Eu non quería que se marchara sin que me dixera unha cuestión Que sentiu cando eh, o xulgado arquivou a súa imputación na Operación Rei Logo de cinco anos de incerteza que todo le quedara eh, Que se ira ben e que non, que non había nada non? Como xa pasou en outros casos, non? Pues para ser sincera, a sensación foi eh, agridulce, ¿no? Como se suele, como se suele decir, por un lado, pues esa satisfacción persoal de ver cerrado eh, un caso que sabrei un justamente que se eh, prolongou no tempo de unha forma desmesurada porque cinco anos é eh, algo tremendo. Eh moi contenta desde un plano eh, desde un punto de vista eh personal, desde un punto de vista institucional, porque en definitiva quen entaba en cedito, en pois pues, era tamén unha institución eh, no personal, sobre todo xa non eh, pensando en min en primeira persoa, sino pensando no meu ámbito familiar, non? Pais, marido, irmãos, amigos, que realmente tamén o, o pasan o pasan mal e eh, por ese desde ese punto de vista pois pues, unha gran satisfacción de ver cerrado pois pues, unha causa, pero despois eh, pois pues esa parte ingrata e agridulce porque eh, a pregunta que che queda é eh, e agora que? Mm? quen resarce ese dano feito esa honor honorabilidade dañada porque eh, é unha realidad tamén que se fai un daño a unha imagen sobre todo a pues, unha persona pública que ejerce un cargo público e quen repara ese daño pues, a resposta creo que ninguén, que é un daño irreparable eh, creo que isto tamén pues, nos deberá de, de facer meditar e de pensar as cousas pues, eh, ben antes de facer daños que despós puedan ser irreparables no? diría Bob Dylan, a resposta está 90, non? Pois, máis nada, eh, moitas grazas a Lara Méndez por estar hoxe aquí connosco, Por primeira vez, agardamos tela máis veces aquí de convidada. A Alexandra, por estar aquí tamén conmigo hoxe en esta conversa, eh, nesta conversa falando con. E a vostedes, emplazalos a unha nova xeira a vinteira semana. Moitas grazas e dica sempre.